Tras varios anos adherido ao Pacto de Alcaldes polo Clima, o Concello de Rianxo aprobou o Plan de Acción para o Clima e a Enerxía Sostible, un requisito para formar parte desta rede que aglutina xa a máis de 7.000 concellos en todo o mundo. O noso PACES, o noso plan nos plantexa un escenario de reducción do 40%, alo menos, do que as toneladas que se emiten á atmósfera. No caso de Rianxo, fíxose un traballo de medición de todo tipo, entre iluminación pública, entre a enerxía que se consumen nos equipamentos municipais, o transporte, tanto a mobilidade privada como a mobilidade pública, e ao final saen aproximadamente que se emiten á atmósfera unhas 37.768 toneladas de carbono ao ano. O obxectivo é a diminución de alo menos un 40%, co que teríamos que situarnos nun estado de 22.471. Para alcanzar este obxectivo, de aquí a 2030, o PACES contempla unha serie de proxectos concretos. O primeiro, a piques de iniciarse, será a sustitución do alumeado público por luminarias LED, que suporán un importante aforro enerxético. A renovación que falaba xa iniciada do alumado público, que empezarán estas mesmas 2 semanas en realizar toda a sustitución dun parque aproximadamente dun 60-65% de luminarias, coa idea de continuar solicitando a axuda do Ministerio para o 35% restante. Control tamén de instalación en equipamentos de outro tipo de alternativas que fagan menor o consumo de suministro, elementos de illamento. Propóñense outras medidas concretas como a renovación do parque móvil municipal, a contratación de empresas que prioricen o uso de enerxías renovables para o suministro das instalacións públicas ou a promoción dunha mobilidade sostible a través de medios de transporte alternativos.